Claro, é a porque imos ver, vos pensades que a avoa de Carapuchiña podía vivir sola no medio do bosque e por riba estando enferma? A que boa lástima podería mandar a súa filla pequena a cruzar o bosque nunca hai un lobo facendo? Que nai máis despiadada sería? Non si? E ademais con comida. E o máis gracioso de todo, a nena ponse a vacilar co lobo sobre a súa boca descomunal. Torturaríase ao lobo, a quen se lle ocurre? E cando os cazadores matou o lobo e sacaron a Carapuchiña a súa avoiña do seu barullo, aos non pasara nada, veña, home, eso non o cree ninguén. Pero non pasou é que, bueno, será mellor que o vexas. Veña, como era? Ai, que vida a miña, sen un pezuño de ovella que levar á boca. A este paso voume facer vexetariano. E ademais, téñome que agochar deses pesados. Menos mal que son tan malos que non acertarían a un elefante a 2 metros de distancia. Onde estás, lobiño? Lobiño, onde estás? Lobiño, onde estás? Asoma o teu fuciño que che quero dar un biquiño. Anda, lobiño. Non soporto a esta, que lle faría eu? Ai, miña nai, persígueme por todo o bosque e xa non hai nin tobo nin cova onde me poida agochar. Lobiño, onde estás? Tráiote unha torta ben saborosa, rechea de pementos de padrón picantes. Toma, lobiño, está para chupar os dedos. Vai sair teu pai, logo a túa nai, daquí non me move nin a Garda Civil. Anda, lobiño, ten compaixón dunha pobre nena que ten que cruzar o bosque para ir á casa da súa avoiña que está enferma e soa. Enferma di, e logo vai todos os domingos a bailar ao fogar do xubilado. E non ven ningunha excursión. É pobre, a metade do bosque é seu, ata ten un pazo. Lobiño, dixéronme que corrías moito, pero eu son máis rápida. E ademais provocando a nena. Veña, pesado, queres ir dunha vez, que para iso che paga miña avoa, para que saias do conto e te deixes coscar. Se non saes, non vas cobrar nin un euro. Terei que saír, tal como está o traballo, calquera se leva. Pecha esa boca, tapardo, que xa non asustas a ninguén. Fixo o camiño da rúa. Vale. E agora? Outra que me non Carapuchiña, o da esquerda está cortado e cheo de silvas e cactos. Pois pasa que para iso sou lobo. E non se fale máis. E ademais contarás ata 10 antes de comenzar a cambiar. Pero Carapuchiña, eu non sei contar, nunca fun á escola. Parvo, máis ca parvo, así aprenderás, veña, e sen saltar ningún número. Anda, dame unha naquiña dese bocata que has a comer. Unha naca do meu xamón de porco celta, nin falar. Desagradecida! Así te ofreces con todas as raíces e troios que encontras no camiño. Un lobo coma min, de boa caste, é mellor peregrino que ter que levar esta vida de can. Por fin desfíxeme desta fatiga impertinente. Non hai quen aguante. Mamábame esto, mamábame outro. Xa llo dixen mil veces. Pídeselle á túa avoa, que é millonaria, mentras eu teño que currar todos os días. Pero que vexo? O pobre lobo tirado nunha árbore. Esta Carapuchiña vaino matar dun degusto. Que che pasa? Ai, dona Carapucha, que filla máis retonta. aquela bazana. Mira como me puxo o fuciño. Que barbaridade! Que rapaza máis besta! Non sei no que se semella, a min non. Para, a min tampouco. E que me aconsella que faga? Mira, vaite polo camiño da fraga, que ese non o coñece Caracuchiña. Eses tamén veñen por min. A eses entreteño os seus. Ademais, non medra cuatro pasos. Vaite tranquila. Por aí, vaise por aí, que non é? Alto, alto, señores. A onde van con tanta presa? Ou perderon algo? Señora Carapucha, que sorpresa! Non ten medo de estar soa no bosque? Non lle ten medo a ese lobo famento que anda por aquí? Pero por amor de Deus, se lobiño é como da familia. Non lle faría dano nin a unha mosca. Só lle queda un dente san por culpa de Carapuchiña, dela é de quen hai que ter medo. Tan perigosa é, se parece unha nena encantadora. Morena, con eses ollos castaños, esa carapucha vermella que lle senta tan ben. Pois fíese, fíese. Esa nena é capaz de doblarlle a escopeta para que cando dispare o tiro saia contra vostede. Bueno, menos contos. Díganos por onde se foi o lobo. Por que lle ten tanta teima a Carapuchiña? Non é vostede a súa nai? Queredes apurar ou persigo eu só? Bueno, veña, que xa fai tarde. Carai, non se pode saír do bosque. Por min, faga o que queira. Marchou pola lúa. Vaia cabra pola viña, tanto ten a nai como a filla, e despois dicía que a súa filla era unha chúchara. Pois anda que ela, por onde nos meteu? Ai, ai, creo que rompín un nocello. Pois eu teño o corpo tan aguado que non o sinto. Ai, miña nai, miña naixiña. Aborrezo, aborrezo. Ai, ai. Isto non pode quedar así. O lobiño é unha alma de caridade ao lado desas malas bestas. E que podemos facer? Caca, carai, que lavazada me metín nesa rocha. Lobiño corre un grave perigo nas mans desas dúas bruxas. Pois se a filla é mala e a nai peor, imaxinades como é a avoa. A peor, corramos á casa da avoa. Debemos chegar antes de que esas dúas despecen ao pobre lobiño. Ou que o afoguen na piscina olímpica, que son capaces de eso e de moito máis. Veña, vamos, a fume de carón. Bueno, a moita velocidade non, que non podo con o corpo. Non sei se chegarei. Veña, collade as escopetas e non perdamos máis tempo. Din o conto que o lobo chegou á casa da avoa e que a comeu. Meteuse na cama e abandou alí a Carapuchiña. Nada máis lonxe da realidade. A primeira en chegar á casa, mellor dito, ao pazo, foi Carapuchiña. Benvida, señorita Carapuchiña, é un placer tela conosco. Veña, xa está ben, Sopaleta, non me fagas a rosca, que levo un bo anaco chamando, ou estás xorda. Que carácter! Non, señorita, é que dende a casa ata aquí hai un longo camiño. Anda, dille a miña avoa que xa estou aquí. A señora di que me acompañe ás súas habitacións. Sígame, por favor. Casa do tivo avó e que tía máis enrolada, sí señor. Onde mercaches esa chupa? Déixate de lerias e dime que fixeches co lobo. Ah, deixeino feito un trapo. A estas horas seguro que xa caeu por os cantís de ver e afogou. Non che parece divertido? Ja, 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 ja. Moi ben, Carapuchiña, pero eu non me fío. Metereime na cama e se vén, vaia sorpresa vai levar. Avoa, é xenial. Cando entre, ti dáslle un estacazo, metémolo na cama e ti faslle preguntas, e así rimos un anaco. Despois chamamos aos cazadores para que o rematen. Xenial. Avoiña, mariña, que nos mandades ter? Para verte mellor. Avoiña, avoiña, que nos mandades ter? Para verte mellor. Avoiña, avoiña, que boca máis grande tes? Para comerte mellor. Xa podemos tirar á piscina. Alto, alto, ides cometer un crimen e vímolo todo. Soltade o lobiño agora mesmo, ou senón os nosos disparos irán contra vosotras dúas malvadas. É verdade, nós somos testigos do maltrato que lle fixestes ao pobre lobo durante moito tempo. Merecedes un castigo semellante. A unha con elas! Non, non, por favor, que non sabemos nadar. Non, non o fagades, seríades igual ca elas. O mellor é que lle pidades perdón ao lobiño. Sí. Prégovos que nos perdoedes a todas, a elas por ter malas ideas e a min por protexelas. Sí, pedimos perdón a todos. Perdóanos, lobiño, non o volveremos facer. Por min estades perdoadas. Anda, vida que eran cunha perra. Si con tus garras me quisieras.。